Vou ler un fragmento de Relatos para Salferir, de Alfonso Pexegueiro, Neuroses. Non se foi, tan só se achegou o recordo, lembranza, quería vivir. Quero vivir, dixo, e contigo non vivo. Chovía arredor das maceiras, outono, os espellos gardaban silencio. Contigo apoderezo, mira, quería vivir. Quen non quere vivir? Os suicidas mátanse porque queren vivir. Pero quen recorda xa quen quere vivir? Que é querer vivir? A chuvia zoupaba forte como un bertolán rapazolo que coñece a súa forza e se bulra dos paraugas. E non había dous espacios nos que eu non me atopara dividido, mutable. O silencio era estúpido, chuvia, vento indefinido, silencio dunha noite na que as caras non se ven por medo ou que non queren aceptar. A lentura rubía polos ollos, polos narecos, polos osos. Ela tiña o gabán mollado e non se decidía. Non había taxis. Era o remate do outono e eu comezaba a escalar polos chanzos infindos da miña soidade. Non estábamos lonxe. Ninguén está máis lonxe de outro do que un mesmo quere estar. Vivir. Quizais. Que nos dividía, separaba? Os seus acenos dominantes eran fragmentos dunha vida miserenta? Que nos asustaba? Maceiras. A noite buscaba coñecidas máscaras antergas nas súas follas pasadas. A coruxa cinguía presaxos ás formas da noite. Arrecendía en cada estrela. Ponlas. Amoreteiros. Frío, outono, inverno. Ofrecinlle o meu pano suxo e extraño. Recoñeceuno. Estaba nerviosa. Non pola súa decisión, senón pola miña estupidez. Embellecer na monotonía dunha profesión que non se deixa soñar. Esa era a liña xeral dun mundo apodrecido. Pase, cansarse e voltar o día seguinte asín, bon, atolloume como unha galerna. Creo que xa non teremos máis de que falar. O sacrificio dos imbéciles xa tivo o seu tempo, o seu público, a súa época e os seus heróis. Asco, noxo. Unha rata cruzou rápida e mollada a rúa apenas acendida por unha chuvia miúda e dous faroletes de contor romántico. A rata detívose á entrada, ou non á entrada, pero si se detivo, ollou o panorama e fuxiu hasta 15 metros máis alá de onde se detivera. Pasou un taxi e a rata púxoselle diante a facer acenos irreverentes, se se a ter en conta que a reverencia é a formela da boa educación. E o taxi pasou sen que ninguén o chamara. Entón ela tamén desaparecera. Doce, lenta, velida. Hai quen pensa e o cree que a beleza son físicos altisonantes que nos dominan co chirrido dun cerebro oco ou color desafinada. Eu prefiro a orde anárquica dunha tímida lentura que nos estarrece. Non sempre visible, non sempre palpable.